que o señor párroco noso da cualidade de don Anxo. Solo quero dicir, moi pouco tempo temos, de que era un señor entregado polos demais. Estaba disposto sempre co seu coche, ca súa oficina, sempre para os feligreses e para os que non eran feligreses, que eu vi moita xente que de fora da feligresía del na súa oficina e tal e cual. Era un señor que iba sembrando alegría por calquera sitio que fora, seguía moito a coral que había no Incio, a banda que había antiguamente, era un seguidor da cultura e incluso disfrutaba preparando as cabalgatas de Reyes, e tamén era un seguidor, agora últimamente, da banda de Paradela. Aí está un gran amigo, señor director, señor Lino, que estou seguro que era un gran amigo dele. Entón só tiña unha cousa, unha pena que dicía sempre que levaba dentro, e va que non saben que era, que había poucos pequenos na parroquia. Bautizaba moi poucos pequenos, e os que bautizaba que non se quedaban na parroquia, que iban para fora, claro, eran de fora. Eu recordo que veo unha parella de Lugo a bautizar un pequeno aquí a esta iglesia, e chamou no pai do pequeno e dixo: que fai falta levar? E dixo: o pequeno é imprescindible. E tiña desas cousas que agradaban a todo o mundo. Eu vivía en Barcelona, cando viña, faltábame moito velo fabricando por entre a xente, e dicía: eu agora dei a miña opinión, o que queira pode dar a súa. Eu esas cousas non as tiña, non me tiñan acostumbrado, non estaba acostumbrado. E tamén quero recordar unha persoa que falta aquí, que por está enfermo, e estou seguro que este momento terá un gran disgusto, estará incluso chorando, porque cando lle aumentaban o día 12 soltabas a chorar. Un gran colaborador da banda de Paradela e un gran amigo de todos eles, e do señor Lino tamén, e de don Anxo, pois xa non digamos, que se conoce por Casilla. Esperamos a pronta recuperación e que estea entre nós o antes posible. Onde quixera que estuvera había bromas, sabía dabas, pero tamén as sabía recibir. Era un home que levaba a broma por donde quixera que fora, levaba a simpatía e decía: que paséis un día bon, sempre nas festas. Incluso cando había unha festa así, mandaba cantar a rianxeira, porque eso tamén é unha cousa que tal. Que pasemos un día bon, dicía sempre, no nombre del, en outros días que tamén tiñamos días de alegría e días bons hasta que nos deixe. E nada máis, moitas gracias, a divertirse. O curso de Jesús Gracias. Insuperable. Eu vou a ler un poema que me recorda moito a Anxo, bueno, a ver se vos gusta. Amigos meus que estades lonxe, mirádeme, estou cerca, conocimvos e coñézovos, admireivos e admírovos, cada un o seu modo, cada un o seu xeito, pero a ningún esquencerei. Levovos dentro, como sabiduría que me legaste, apoio que me ofreceste, alegría que contagiaste, amizade que me deste. Se vos deixei, como corpo que deixa a vida, sen darme conta, seguro, que vida e corpo deben separarse, pero xuntos, amigos meus, lembrádeme, pois eu recórdovos, pois eu xa falei de vos, e algún día, tal vez, voltarei como corpo que volve á vida, agardando que a vida non se dea por vencida. Sabiduría, amizade, alegría, cultura, humanidade, verbas todas que definen a Anxo. E, en efecto, hoxe Anxo está máis presente ca nunca aquí, entre nós. Seguramente, onde esté,
sorrirá ledo por ver a todos os seus amigos reunidos nesta sentido homenaxe que hoxe lle rendimos. No nome da organización e no meu propio, agradecer a presenza das autoridades que hoxe nos acompañan. O excelentísimo presidente da Deputación de Lugo, don Xosé Ramón Gómez Besteiro, e en representación do Obispado, o vicario da Pastoral, don Luis Manuel Rodríguez Pérez, así como outras autoridades, familiares, veciños, amigos todos. Nesta breve intervención tamén quixera dar as grazas a todas as persoas que de xeito desinteresado axudaron co seu traballo e dedicación a que esta ilusión que agora se ve aquí reflexada, que ideamos fai moito tempo, hoxe por fin puidera ver a luz. E sen máis preámbulos, agora deixolle a palabra a aqueles que mellor coñecían a Anxo, que nos farán coas súas intervencións o mellor retrato da fonda pegada que o noso amigo deixou nesta serra e tamén en todos nós, os veciños e veciñas das parroquias que Anxo tivo o seu cargo por máis de 40 anos. Intervirán pola parroquia do Incio Luis López, por San Pedro, xa o fixo Jesús, por San Pedro Piz, por San Pedro Juan Carlos González, por Frascastro Carmen Armesto. Tamén intervirán e tomarán a palabra Álvaro Rodríguez, escultor do busto que estamos a piques de inaugurar, e Anxo, sobrinho e afillado do homenaxeado. Cerrará este acto Xosé Ramón Gómez Besteiro, presidente da Deputación de Lugo. Gracias. O don Anxo, o cura, como todos nós o coñecíamos, deixou unha fonda pegada na xuventude da miña xeneración na parroquia do Incio. Transmitiunos certos valores de solidaridade, de amor e aprecio a nosa terra e a nosa cultura en épocas que foi despreciada e ultrajada, e de entrega ao povo, pero simplemente co seu exemplo, non con imposicións nin a medo. En resume, penso que intentou que fósemos moitísimo máis humanos. Gran parte da nosa adolescencia pasámoslo no seu despacho, que tiña aberto a nosa disposición a modo de local social, para organizar festas, actos culturais ou simplemente para estar ao carón da estufa no inverno. Eu teño a honra de ser o primeiro que bautizou na parroquia do Incio e de ser o que lle entregou as chaves do coche que lle regalou o povo. E aínda que non me sinto representante de ninguén, estou seguro que moitos de vós, veciños, compartiredes conmigo o feito de que don Anxo permanecerá por sempre na nosa memoria e nos nosos corazóns. Como dixeron aquí, pero o cura poucas veces me chamou así. Sempre me chamaba a ver cabana. E algo de razón tiña. Eu creo que de Anxo xa dixeron todo o que se podería decir con palabras, pero con sentimentos e con eso creo que me vai ser moi difícil expresar o que sinto. Coñecino desde pequeno, veu para a nosa parroquia no ano 92. Foi un cambio bastante grande, porque nós estábamos acostumados aí a don Manuel, tiña outra forma de ser, outra maneira de facer as cousas, ca mesma ilusión, creo, os dous, ca mesma dedicación, pero de distinta maneira. El sempre chegaba, antes de empezar a misa, poñíase a departir cos veciños por ali, a que lle contaran os seus problemas, como andaba un, como andaba outro, e despois na misa era unha misa amena. Sempre tiña algunha broma que dicir no medio dela, para que todos o pasáramos ben con el en compañía dele. Tamén despois lembro que sempre que había un enfermo na parroquia, en cal fora e de donde fora, sempre se pasaba por hospital a facerlle unha visita e a ver se necesitaba algo. Creo que ese é un detalle, porque o tempo compríalle, porque ele non vivía solo de cura, tiña outros traballos, moitas veces dedicados a servicios públicos, porque eu creo que moitos dos que estades aquí, cando lle fostes pedir algo, aínda que foran cousas a veces complicadas, se el podía, nunca dicía que non. Sempre se dedicou ao servicio dos demais, como dixeron todos os que levan falado. E non me quero estender moito máis, simplemente comentar unha anécdota, e xa que está aquí o busto ao meu lado, vou aproveitar. El, como vos sabedes, cando chegou ao Incio, ao pouco tempo se fixeron as aceras. E el iba a axudar a picar a pedra na canteira para traela despois para fazer as aceras. E tiña un capataz. E un día parece que o capataz se veu no camión ao Incio
E eles, os tres que quedaron ali, pareceu que xa arrancaran bastante pedra e fixeron uns montonciños e sentáronse nelas. Pero o capataz, que tamén debía ser así bastante pillo, mirou para os montós e puxolle así a mão encima e dixo: o niño está quente, o paxaro non anda longe. Eu tamén digo, aínda que a pedra está fría, o espírito de Anxo está nela e o niño está quente e o paxaro non anda longe. Que vou dicir que todo quanto diga vai ser pouco para falar ben dele. Só lhe pido, que seguro que está no cego ao lado de Deus, que pida por nós para que sigamos o exemplo dele, que non teño máis nada que dicir. Pura confianza que me deron para facer esta obra, bueno, non vou dicir moito máis. É un mármol estilo románico, como a iglesia temos ao lado, bueno, nada. Cando na nosa familia se celebraba unha comida ou festa, o que nunca faltaba era sempre o meu padriño, o cura do Incio. E se coincidía cun día santo, polas misas que hai aquí, había que agardar ata que alguén vía los tregar o seu coche e decía: veña, todos á mesa que chegou o cura do Incio. Por iso, hoxe, que aquí se celebran uns actos no seu honor, unha festa que é o que el lle gustaría, a nosa familia non pode faltar. Estamos todos os que poidamos vir. Non está o seu irmán José, cura da Cervela, moitos anos, porque vive en Madrid e está moi delicadiño e xa non pudo nin vir ao enterro. Pero si está o outro irmán, o Manolo, a súa alma xemelga, que hoxe deixou aparcados na Barrela todos os achaques, porque non quería perderse isto aínda que chovese, nevase ou ventase. E veo a cuñada Dina e a Pilar, que co Xan e a María José o cuidaron durante a enfermidade, e un montón de sobrinhos e bisobriños. El nunca nos ocultou a nós que tiña dous amores. Un, estas terras do Incio. Non sei que terán que desde que as coñeceu xa non se quixo separar delas. Decía que se o mandaban a outras parroquias, el se botaba de cura. O segundo, os seus feligreses. Sempre estaba contándonos contos e anécdotas deles, pero sempre cousas divertidas e alegres. Nunca fixo críticas ou cousas malas, porque aquí non debe haber malas persoas escoitando a el. E vendo agora aquí tanta xente, entendemos que lle tivera tanto amor esta xente e estas terras. Toda a familia lles estamos moi agradecidos a Terra do Incio, a Laura Celeiro e a todos os que organizaron os actos de hoxe, o escultor e a toda a xente que participou na colocación do busto, as autoridades presentes, empezando polo señor presidente da Deputación, polo señor vicario, e a tantos amigos e tanta xente das parroquias que hoxe nos acompañan aquí no hospital e despois estarán no Incio. El remataba as comunións, os casamentos, pedindo un aplauso para os homenaxeados. Permítanme que eu hoxe lle pida á miña familia aquí presente un aplauso para todos vostedes por tantos detalles e agarimos que están tendo coa memoria do meu padriño. De verdade, moitas grazas a todos. A verdade que non é fácil intervir. Eu non conocía a don Anxo, aquí chamouse de todas as maneiras, e iso é bom, non? Meu pai dicía que o don había que ganalo, non se heredaba, non? Pero que chamouse don Ángel, Anxo, é dicir, que todo o mundo o tiña como algo propio dele, non? Ao ter complicado o artista, porque despois, cando se descubren os bustos, han de dicir, pois me parece, non se me parece, pero o que é máis importante, e eu por eso non vou falar dele porque non o trataba, si oí falar dele, e oí falar ben, pero non o conocía, por tanto eu tampouco vou facer unha valoración como a fixaron todos vostedes, porque non é apropiado, e non o vou facer. Pero si é verdad que se falou, o vicario falou dos servicios de máis, de que non era para unha persoa que non dicía que era para ser servido, senón para estar os servicios de máis. O primeiro que falou do sentido do humor, algo moi importante nos tempos que corren. A verdade é que en tempos de alegría é bon telo, pero nos tempos duros é un mérito que se poñer dese humor. Pero efectivamente hoxe este acto é un acto de alegría, non é de tristeza, por tanto eso é importante. Falouse da tolerancia, do importante que era o que pensaba un, pero respetar o que pensaban os demais. Falouse da alegría, do darse aos demais. Bueno, isto realmente é o importante. Isto leva-me a dicir, que é o que remato eu porque non pretendo facer unha intervención extensa, además non a quero facer, que é o siguiente, que as persoas son moi importantes, as persoas son moi importantes, pero máis importante é, como a vida é limitada, é un sentido máis, un sentido menos, o importante é o legado que queda detrás disso, non? E por eso, cando desde a asociación se pediu
representación da Diputación, que aparte moitas cousas, pero neste tema eu creo que hoxe vou moi contento porque realmente isto é unha gran obra, máis que da persoa que o é, que é a que se maneja é o que deixou tras de e os valores importantes do humor, da tolerancia, do traballo á comunidade. Isto realmente é o que merece a pena, non? Ao marxen do componente personal que efectivamente nos leva aos sentimentos, a apreciar as persoas que desaparecen, pero importante é canto deixou logo este homem, porque deixou o valor da tolerancia aquí, o valor do sentido do humor, que eu lle dou moita importancia, é importante nos momentos difíciles ter sentido do humor, porque nos une moito máis. O valor do traballo da comunidade, o valor das persoas e do amor aos demais, realmente deu ser unha grande persona. Eu por iso hoxe voume especialmente contento sin haber o conocido, oí falar dele, pero realmente se isto foi, debeu ser unha gran persona e a obra que queda é o que nos deixa despois, porque nós vivimos moito ou pouco, que Dios quere, pero efectivamente debeu ser unha grande persona. E eu hoxe voume ben contento de aquí. E agora o problema ten o artista porque xa veremos que a xente como é, porque isto me leva a un chiste que hai, que eu creo que tamén, xa que todo o mundo apreciou o sentido do humor, e a min encanta a xente con un bo sentido do humor, cando lle deron un trozo de pedra, neste caso de mármol, dixeronlle, fai un San José, e sacou, e ao final estaba traballando na madeira, quedouse con moi pouco, e dixo, pero que fixeche? Dixo, bueno, se está dentro, a salir. Entón, vostedes dirán se está ben reflejado ou non, o artista ten un problema. Muchas gracias a todos. Gracias. Ojalá que pelexan agora. A ver se ao final non é quen queira. Que sí.